Ruxe Ruxe é unha das bandas máis lonxevas do país, 25 anos dando tralla en riba dos escenarios que se cumplen neste 2021. Os amigos e as amigas montamos unha sorpresa hai ben pouco, no Fogar de Santiso, moi pertiño de Santiago, que ades coas imaxes da celebración. Dedicati. Dice hay un grupo de por amics, Ruxe Ruxe o algo así, que no te pases de por amics, ¿quiénes os viron? Di que son un conxunto vacilón, asemellan en galego os mesmos Rolling Stones. Son moiños e guapiños, ben mantidos os meniños, obxectores estudiantes, aínda que un pouco manjante. É cousa de médicas de encantamento, música fronte momento. É un macho que toca na flauta que as bellas se enamora. E seguen o ritmo e petan casache, moven as pernas, moven as saias, van a turuxos e apretan o fol, bota comigo unha baila. E seguen o ritmo e petan casache, moven as pernas, moven as saias, van a turuxos e apretan o fol, bota comigo unha baila. A música galega, todas as bandas que forman parte do que é o rock galego, da música en galego, moitas non están aquí, pero tamén nos mandan unha forte aperta. Dar vos grazas por estes 25 anos, non só a formación actual, sino a todo o que foi Ruxe durante 25 anos, a toda a xente que estivo detrás, ao proxecto, e que, bueno, Muchísimas gracias a todos. Isto empezou fai moitos anos con unha ilusión que todavía sigue viva e empezou, sobre todo, gracias a vos. É o motor da cultura galega. Unha cultura galega que está fora de as institucións, fora do políticamente correcto, pero unha cultura galega que sempre vai emerxer e sempre vai estar viva mentras nós estemos vivos. Daros as gracias, a verdad que nos colleu, a mí polo menos, supoño que os meus compañeros tamén, unha grata sorpresa porque non contábamos con nada para isto, simplemente viñamos a comer un churrasco e punto. Pero bueno, me alegro un montón de ver caras por aí de fai moitos anos. Moitas gracias, gracias e moitas gracias. Aquí antigos tamén, que agora non están na banda, pero merecerían estar aquí tanto ou máis que a mí, pero eu estou encantado de estar en Ruxe Ruxe, botarei outros 25 anos máis se eles queren, se aguantan, e que isto foi a hostia, eu tuve que calar a boca desde o minuto 1 casi, que foi un gran traballo por parte do Bocio, do Piedra e do Mario, que estuveron aí dándolle durísimo, dende, joder, viña unha puta pandemia e dixeron, facémoslo igual. Pois xente así, que se pode facer unha familia dentro do rock and roll, con 3 persoas como elas, e como o resto de xente que participastes, isto é a puta hostia. Nada, estou moi emocionada a pesar de que xa sabía algo, pero non sabía que iba a ser tan grande. Eu son moi feliz de estar no Ruxe, era un momento difícil para min, e houve aquí xente que confiou en min máis que eu nese momento. Gracias polo apoio, Piedra, meu profe Torroncho, Vituco, Xaquín, Xan,
de verdad, gracias. Son moi felices. Como isto nunca foi de música, nunca foi de eso, sempre foi de amizade, absolutamente directa e persoal. Hoxe por mañá falei con Bocixa, que espero lle perdón, porque, joder, se me hubiera dito, afeitábame. E viña ben preparado, ahora vou sair nas fotos e nos vídeos de Z Música con unha pinta espantosa. E nada, moitísimas grazas, joder, eu que sei, que carallo queres que vos dixa. Eu estou tamén moi emocionado, que pasa que son así, teño as anclas un pouco así fría e tal. E por suposto que ben agradecido a todos os que formaron parte da familia de Rusia en calqueira dos ministerios, que houve moitos, ben fora tocando, dos que gardo eu xa personalmente un cariño persoal moi grande con moitos deles, ou con case todos, non? E gustaría que fora con absolutamente todos. Moitas gracias, vale, xa está, xa nos falar máis. Negocios o fume das centrais.